A campaña sen ir máis longe plantexada polo Grupo de Desenvolvemento Rural a Arnoia é a resposta para estes novos tempos post-Covid. Sen ir máis longe é unha campaña de promoción e apoio ao comercio local, froito da colaboración entre o GDR 10, 25 concellos e comerciantes e hostalería parte da premisa de que o comercio local é imprescindible para o desenvolvemento do territorio o eixo fundamental da súa economía. Nestes momentos o no GDR, pues, bueno, supoño que na maioria deles, o que estamos intentando un pouco é axudar os veciños, axudar o rural a levantarse, a visualizalo, a darlle de alguna maneira nestes momentos tan difíciles, pues, darlle un pequeno empuxón e axudar a sair adiante pues, con esta campaña que, eh, máis que nunca, porque do que se trata precisamente é de apoiar máis que nunca a nosa xente, o noso rural, os nosos veciños, e, lógicamente, pois, pues, de aí valorizalos e facelos ver. Non? Do que se trata de fomentar na xente de que compre no rural, que poñan valor a so, o que ten na, na súa so aldea, o que hai no seu concello, que poñan valor as súas xentes, e que, entre todos, seamos capaces de axudarnos, potenciarnos, e de que esa xente poida, de alguna maneira, eh, convencelos, darlle argumentos para que se sigan quedando no rural, para que digan de rural se pode vivir, aquí tamén podemos estar, de aquí tamén podemos sair adiante, e iso pois pues, ten que ser un pouquinho que axuda de todos. Concienciar a xente de que iso é posible, ese é un pouquinho o que neste momento pretendemos. O rural reivindica o seu protagonismo, pondo sobre a mesa as necesidades que ten, pero tamén as oportunidades que ofrece. Queremos ser eh, esa parte que axude ou que sea de nexo da administración e o rural, que axude de alguna maneira a que o rural non sea simplemente eso, non sea simplemente a agricultura, non sea simplemente pois, unhas subvencións para cuatro cousas, sino que empecemos a dar visibilidade, que sepamos que eso ten proxección, que ten futuro e nos, a nosa idea é encargarnos un poquinho de que eso sexa así. E sobre todo concienciar e convencer a xente de que eso é posible. Nos estamos convencidos. Esta iniciativa marca un punto de inflexión e o principio dun novo plantexamento. A partires de agora están abertos a escoitar calquera proposta que chegue nesa liña de aportar e sumar o rural e ir dándolle forma. Bueno, ahora, es esta iniciativa surgió, a verdade que foi algo que surgiu dunha maneira moi espontánea. Penso que a implicación non só da xente, sino tamén de contar con un equipo técnico moi bo, que tamén é unha é unha da ferramenta principal que temos, contar con un equipo técnico moi bo que entende o, o rural, que entende o que se quere, que entende tamén o que queremos todos os, todos os habitantes da, destas comarcas, e a partir dai, pois, bueno, estamos intentando poner en marcha todo o que podamos es decir. Eh, esta campaña, non é máis que eu penso, que non é máis que o principio de toda esta situación que surxiu, a pandemia, como decías tú, vai a cambiar todo. Pois pues claro que vai a cambiar todo, xa o está cambiando, xa está cambiando a nosa forma de ver as cousas. Eu penso que xa pa moita xento rural xa é importante, xa se escoita por aí algo, oi, comprou unha casa no povo, porque penso que xa empeza a ser máis bonito o de vivir no povo. Nos queremos neso, estamos convencidos. Os grupos de desenvolvemento rural levan máis de 20 anos funcionando. Naceron o no amparo do programa Líder, cuxo obxectivo é a dinamización das áreas rurais de Europa. En Galicia hai 24 GDRs, na provincia de Ourense 5. Os grupos de desenvolvemento rural teñen, por un, por un lado, a xestión deses fondos para axudas directas, e xestionamos nosas axudas, apoyamos os promotores, acompañámoslos na tramitación, no asesoramento e demais. E por outro lado, tamén temos un papel importante na dinamización e na animación dos territorios. E aí onde se encaixa, por exemplo, a campaña que temos agora en marcha de apoio ao comercio e a campaña sen ir máis longe. Este GDE reintegra un total de 25 concellos desde 2017, desde Maceda, Llariz, Boadela, Alimia, parte de Terras de Celanova e a Baixa Alimia. Concellos con realidades moi distintas entre sí, pero tamén con aspectos comuns. eh, o vimos como unha oportunidade. Non? Cando estábamos en pleno confinamento, eh, vimos que, bueno, que a xente estaba, os, os comerciantes, a hostelería, estaba como dicindo que vai, ser, que vai pasar, que vai pasar, que vai pasar, e dixemos, bueno, pues aquí temos unha cousa, Que, que nos pon en común eh, que todos os concellos teñen comercio, uns máis, outros menos, ou todos os que teñen hostelería, ainda que uns máis, outros menos. Entón podemos coller un proxecto único que nos poña eh, en común a todos, eh, por iso se iniciou. Ata o de agora estaban centrados na promoción do patrimonio natural e intentar entender o territorio como a un todo. Os novos tempos, cos seus condicionantes, implican un cambio de rumbo. Pero todo iso que teníamos programado, De repente decidimos que xa non tiña sentido, porque non tiña, pois nos tiñamos programado facer unhas xuntanzas importantes, traer xente a presentación de libros ou eh, personaxes galegos a, a contarnos a súa historia no deporte, pero dixemos que de repente non vale a pena facer iso. Necesitamos a, adaptarnos ás circunstancias que, que, que pasan no día a día.